Este un sitio máxico e con un toque perturbador. San Cosmede de Cusanca, o Irixo, o lugar da igrexa. Eu vin andando dentro da igrexa de San Cosmede, monte por aí perdido por uns camiños que foron camiños do seu día, agora xa non son. Non hai xente. E os camiños morren. E cheguei ao Penedo da Ucha ou Pedra do Sacrificio. Se conta que neste sitio, aquí hai un castro, que hai miles de anos os homes lle ofrecían aos deuses sacrificios. Sacrificios de animais. Esperemos que solamente de animais, porque, bueno, había outros sacrificios. Aquí, nesta pedra, neste penedo grande, é un penedo enorme, aparece esta intervención humana na que se ven unha especie de pío, ali hai unha especie de outro recipiente, tamén hai como un pequeno peldaño como para subir, e aquí, dicen, é o sitio onde se facían os sacrificios, polo que lín. Hai cousas interesantes pola rede, podedes buscar, que hai xente estudiosa, máis rigurosa, e eu conto que como modamente sei. Por outra parte, tamén dicen que aquí houve un tesouro. Isto, aquí os mouros, verdad? Poñían o ouro a sollar, creo que se dicía, os mouros e as mouras, e aquí houve alguén que dice que uns que se o crego, outros que se un veciño sacaron olas con ouro e prata, monedas de ouro e prata, unha cantidade importante. Eu deixo aí o sitio curioso. Aquí un rebaixe, un recipiente, outro recipiente. Tamén li un sitio que se podía ser un lagar. Podería ser. Eu algo parecido desto atopei en algúns sitios. Eso deixo pos expertos. Eu quedome coa parte máxica, que é o que me gusta, esa parte popular, que dicen que aquí os mouros, verdad? Poñían o ouro, as mouras, ou que se facían sacrificios. E arriba este castro. Deixo-vos un sitio máxico, cun toque de perturbador. Ala, darlle me gusta. Eu non gaño nada, pero vos tampouco vos vale nada. Así que darlle me gusta, e si os traballos chegan a máis xente. Ata logo.